Estamos outra vez aquí entre libros. Hoxe temos estupendos libros de cine. O pasado ano inauguramos esta sección de Lendo Cine. Chutou, a xente moloulle moito o que fixemos, e entón este ano pois decidimos que había que repetir. Ademais, son precisamente os libros nos que en tempos de pandemia nos salvan desta situación de moitas veces de estar na casa do confinamento. Os libros que temos hoxe, dos que imos falar, pois temos o de Iria Misa. Iria, vai subindo, se te parece, e así vamos. Temos de Fernando Redondo, e que non sei como poñelos para que se podan ver, pero temos de Manane Rodríguez. Bueno, é un libro que escribiu Antonio Peláez, pero hoxe vai estar con nós Manane e Xavier, que fixo Xavier Bermúdez, que fixo o prólogo. Temos tamén aquí nesta subasta libreira de Lendo Cine un libro que para nós ten unha significación especial, Melancolemia, vida de mamarracho, porque é un libro que parte dun espectáculo que o ano pasado vivimos aquí en Cans e que está dedicado aos veciños de Cans. E para nós é moi especial. E temos tamén... caen todos, aquí. Isto non hai... Pero, bueno, como imos ir dun... E temos tamén... Caiu can... O libro de Farruco, que un gran actor... A ver, non sei, non quero facer despreciar ningún máis que outro, pero que vamos, non sei como poñelos. Bueno, pois benvidos a todos e moitísimas gracias por estar aquí. Imos comenzar con este libro, Mamá, quero ser filli, a ver se o digo ben, Stardust, que non sei capaz de pronunciar, que é unha novela desta muller, de Iria Misa, que é filóloga. Ti és profesora de ensino tamén. Non é a túa primeira novela, para nada, porque eu teño aquí, sei que escribiches Xa non estou aquí, con Xerais tamén, como esta, e Segredos no Solpor tamén. Moi ben. Con esta tivemos premio, ademais. Non, con esta non tivemos premio, pero o premio foi a boa acollida que o libro tivo entre a cativada, entre o lectorado en xeral. Bueno, pero fomos finalistas. Fomos finalistas, sí. Finalistas do Premio Agustín Fernández Paz de Narrativa Infantil e Juvenil, non? Este libro conta a historia, o protagonista é a Ine, que é unha persoa de 9 anos que é trans. Sí, o libro narra o tránsito de Aine. O tránsito é o momento en que as persoas trans deciden presentarse ante a sociedade polo xénero sentido, non polo xénero biolóxico que se lles asignou ao nacer. Bueno, neste libro centreime en contar a historia de Aine dun xeito que os pequenos e as pequenas puidesen comprender. Sobre todo, quixen facelo dun xeito que fose esperanzador e que o libro fose, aínda que por momentos duro, porque obviamente as persoas trans que fan o tránsito sofren circunstancias bastante adversas, tamén quería que fose un canto á esperanza. Entón, argallei unha historia para que os nenos puidesen entender a diferenza da xente que non se sente identificado co seu xénero, pero que tamén puidesen disfrutalo á vez. A ver, amigo, primeiro, nada máis ler o título de Filli Stardust, non? O primeiro que me ven á cabeza, e imagino que a moitos, é David Bowie. Bueno, supoño que é inevitable, se sabes quen era Ziggy Stardust. Eu son moi fan de Bowie. Conta ti quen era Filli para... Agora conto. Eu son moi fan de Bowie porque me parece que foi un artista que sempre axudou a xente a amosarse como en realidade era. David Bowie, ao longo da súa carreira, adoptou diferentes personaxes, cando saía a escena, non? E un deses personaxes era Ziggy Stardust,
que era como un músico marciano que tiña a peculiaridade de que tiña unha apariencia completamente andróxina. Non sabías distinguir se era home nin muller. Ademais, no momento que Ziggy Stardust apareceu nos medios por primeira vez, nos anos 70, foi toda unha revolución. E hai unha xeración que lembra con moita claridade ese momento en que el saiu na tele por primeira vez, con ese aspecto e con esa liberdade, porque sentiron nese momento que eles tamén podían facelo, que tamén se podían amosar diferentes. Ese é o motivo polo que eu inserín este personaxe na historia. Aine, que é unha crianza trans, ocorrelle o que lle ocorre a moitas crianzas trans, que cando comezan a expresar o que senten, que non se axusta á norma do que os pais ou os familiares ou o entorno agarda, adoita dicírselles que non, que están equivocados. Entón, Aine o que comeza a facer é que comeza a dicir que quere ser Ziggy Stardust, porque non ten xénero. Nese momento, el está xogando, entón os maiores non lle din que non pode ser o que el quere ser. Como casa este universo do músico cunha novela para un público, digamos, infantil, non? Porque é unha... Pois casa moi ben polo tema da música. Aos nenos e as nenas encantalle esa música, entón era un xeito moi sinxelo de poñelo diante deles. Ademais, Ziggy Stardust, cada vez que saía en escena, levaba uns traxes moi estrafalarios e moi chamativos. Entón, os nenos, iso é algo que lles chama moito a atención e que lles gusta. Ademais, é moi curioso e moi divertido cando me reúno con eles nos centros, que sempre lles poño o mellor anaquiños de cancións e todos os nenos e todas as nenas coñecen un montón de cancións de David Bowie. E cando recoñecen esas notas, encántalles. Dicen, esa canción coñezo eu, sae non sei onde, ou sae nun anuncio. Creo que o tema da música era... Que por aí entramos... Claro. Hai unha cousa que me chamou moito a atención do libro, que o vocabulario tan interesante que ten. É un vocabulario moi rico en galego. De feito, hai palabras que cheguei a buscar no dicionario por descoñecemento persoal, como, por exemplo, arroibar, engalaxe, que eu non sabía o significado, non coñecía as palabras, non? Entón, pareceme que saber, coñecer como afrontaches a escritura desta novela para a forma de escoller o vocabulario, pareceume interesantísimo, porque non... Bueno, o mellor o uso de algunhas desas palabras, os compañeiros que teño aquí seguramente estarán de acordo, ás veces, cando estamos escribindo, non queremos ser repetitivos e buscamos sinónimos. Isto é interesante porque eu creo que axuda a que preservemos palabras do galego que o mellor o día a día coloquialmente non usamos moito, pero, bueno, eu creo que está escrito nunha linguaxe que os pequenos e pequenas poden comprender tranquilamente, sí. O libro ten unhas ilustracións moi bonitas de Alba Barreiro, pero moi bonitas, e que ademais axudan a comprender estupendamente o libro, e é unha novela para min chea de valores para as nenas e os nenos que a lean, porque fala diso da transexualidade, do respeto e as diferencias que pode haber. Alguén quere facerlle algunha pregunta a Iria? Alguna cousa? É unha novela ben interesante, eu digo volo porque pasei no ben. Alégrome. Pasei no ben. Xa digo que ademais ten un galego coidadísimo, moi bonito. Como? Agora mesmo non me lembro en que sitio saía. En Galaxe non o teño marcado. Pois dime. Non o teño marcado. Vale, entón non te imos poder contestar. Pero tes moitas palabras, eu agora non recordo de toda a frase, pero se ti tiveras que describir en Galaxe... É que neste momento pilladesme en out completamente. Amigo, non o escribiu ela. Isto é o primeiro fraude que temos aquí. Non é fraude. Non, é unha broma. Non, pero para que vexas. Sí, o proceso de escrita ás veces é así. Ou tamén ás veces entra en xogo a corrección, que tamén entran estes termos que nos adoitamos usar menos. Non a teño marcada, pero sí que, o sea, non foi a única palabra, que atopei así que non
Bueno, eu non teño un vocabulario... Busca aí. Pode Miguel. ser, sí. Ah, xa sei, sí, é verdade, moitas grazas, Imos aló. Sí. Contanos. Nada, ten que ver, non sei se o descenso, non? O ascenso dunha nave espacial, claro, como estamos falando de Ziggy Stardust, do ser marciano, de aí ven, sí. Xa sabemos unha palabra máis, Antón. Antón, fuches aí a pillar, Ah, vale. Que conste en acta que Antón máis eu somos filólogos, como a ti, que conste en acta. Pero eu son filóloga inglesa, teño excusa. Bueno, pois moitísimas gracias por esta, de verdade que interesante, bonita novela e sobre todo moi interesante para os adolescentes, para os nenos, para que coñezan un tema que non se adoita representar moito, nin no cine, nin na literatura. Moitísimas gracias, Silvia, por estar aquí. Bueno, pois agora, mentras ven o fusfus, Fernando, ves comigo? Mentras le danlle aquí a banda sonora deste ano do Festival de Cannes, que xa sabemos que é o fusfus do desinfectante, que é o que... Onde teño de Fernando? Por aquí anda. Benvido, Fernando, que tamén nos trae un libro tremendamente interesante, Os amorodos de Berman. Bueno, Fernando é de Boqueixón, é profesor na universidade, é xornalista, é investigador. E eu, este libro, que é moi curioso, entre 1925 e 1934, se non me equivoco, existiu un grupo de excursionistas, de viaxeiros, que se chamaba Sociedade Amigos do Campo, que filmaron unhas 100 películas nas que amosaban historias cotidianas, digamos que a cotidianidade, non hai ningún acontecemento excepcional, son 100 películas, máis ou menos dun minuto, non? Se non recordo mal. Con esas 100 películas, en outro montaxe nin aditamento, Fernando monta este ensayo, Fernando Redondo, que é unha ledicia. Contanos un pouco como empezaches isto, como se te ocurriu, como... Ben, pois xa contaches ti un pouco ao principio, efectivamente. Un pouco, sí, que son películas... Perfectamente contado, efectivamente. A Sociedade de Amigos do Campo, Sociedade de Amigos del Campo, falamos dos anos 20, todo era en castelán, hai que tamén matizalo. Eran efectivamente grupos de familias, amigos, que se xuntaban para facer viaxes, excursións, fundamentalmente pola zona das Mariñas, de Ferrol, a Coruña, pero chegaron ata Baiona, chegaron a Sobrado dos Monxes, chegaron ata o Cebreiro. Se supón que eran familias máis ou menos acomodadas, que tiñan a posibilidade de viaxar, que tiñan a posibilidade de filmar as súas viaxes, isto tamén é moi importante, e viñan facendo nos anos 20 algo que todos facemos hoxe en día, que é ir sacando fotografías e imaxes e vídeos nas nosas viaxes e nas nosas excursións. Así de sencillo, non ten máis volta, non? Eu souben desto no ano 2011 porque gracias ao que daquela era o director do Centro Galego de Artes da Imaxe, Guillermo Escrigas, foi quen recuperou este material, está depositado no CEGAI, ali se pode ver. A min interesoume desde un primeiro momento, fun por ali, visionei as películas, dediquei bastante tempo a pensar alrededor delas e logo me puxen a escribir. Como digo sempre, eu non son exactamente un historiador, entón non quixen avanzar por esa vía de indagar quenes eran exactamente, ainda que se saben cousas, non? Entón, o que fixen foi, a partir desas imaxes, que, como ben dís, non teñen nada de outro mundo, simplemente mostran viaxes, excursións, moita festa, moitas romerías. Son películas moi sencillas desde o punto de vista estético e narrativo, porque non hai nin guión, nin postproducción, nin montaxe, nin nada deste tipo, non? Pero quixen a partir de aí indagar en que significado poden ter
casi 100 anos máis tarde, non? Ver a estes personaxes nestas viaxes, e entón eu partín dun concepto que aparece moi mencionado no libro, que é o que eu chamei xesto Lumière, que ven sendo aquelo de, bueno, o que este filmador, que se chamaba Alfonso Piñón, o que quería, o que fixo finalmente era películas tipo Lumière, que é algo tan sencillo como simplemente mirar o mundo a través dunha cámara como se o víramos por primeira vez. É unha cousa moi sencilla, pero ao mesmo tempo moi fascinante, non? Ver as cousas do mundo e a experiencia da propia vida a partir desa distancia que nos dá a pantalla e a capacidade de pensar a partir deso. Entón, a partir de aí, bueno, pois, o que xorde toda unha reflexión sobre o paso do tempo, uns diálogos que eu manteño aí con outros filmes, con outras obras literarias incluso, intentando poñer en diálogo producións culturais moi distintas, pero que teñen esa raíz inicial, non? Porque estas películas da Sociedade de Amigos do Campo son unha especie de célula inicial do que é o cine, non? O máis fundamental e o máis esencial, pero tamén o máis fascinante de ver e de pensar sobre isto, probablemente. Hai unha historia moi curiosa que é como se descubriron estas cintas, que quero que nos contes como apareceron estas cintas, como é a historia. Bueno, pois quen mellor pode contalo é quen as atopou, que é Guillermo Escrigas. E como non temos quen as atopou... Bueno, pois eu vos conto un pouco o que el me dixo. Guillermo Escrigas traballou durante do seu percorrido profesional, xubilouse fai pouco, traballou moitos anos en Madrid, e ali todos os anos, según me dixo, mantiña unha reunión, unha comida con profesionais ou con persoas da zona de Ferrol que vivían e traballaban en Madrid e se xuntaban unha vez ao ano. Nunha destas tocoulle ao lado dunha señora que, sabendo do afán coleccionista que ten Guillermo Escrigas, que así é, que é un bibliófilo, é un coleccionista de fotografía, historiador tamén e de cine, pois esta señora lle dixo que tiña na súa casa unha serie de películas nun formato moi extraño, como así é, un 9 milímetros e medio, e directamente llas pasou, llas cedeu, e el, moitos anos despois, cando o nomearon director do Centro Galego de Artes da Imaxe, pois as levou ali, as depositou ali, as estiveron vendo, as restauraron e as deron a coñecer como un achádego importante, non? Porque non deixa de ser unha primeira mostra de cine documental feito en Galicia. E así son as cousas, ás veces os achádegos, as descobertas se fan da maneira máis azarosa ou máis imprevisible. E un pouco a historia disto é eso, non? Sabendo tamén que o propio Escrigas, que no coñece o sabe, é unha especie de explorador deste tipo de tesouros fílmicos, fotográficos, bibliográficos, e entón a persoa que ten este afán como que ten un olfato especial para atopar finalmente cousas deste tipo, non? Tendo en conta tamén o azar, que ás veces tamén ten que ver. Pois é realmente moi interesante, porque, claro, non coñecíamos películas de cine de 1925 a 1934, e aquí neste ensaio Fernando relata moi ben esas vivencias, ese mundo que se reflexa tamén no que sería, por un lado, as diferencias entre a burguesía e o mundo rural, non? Sí, claro. Como dixen antes, son persoas, efectivamente, dunha certa posición social, isto está claro. Nesas películas se ve que quenes son os excursionistas que posan diante da cámara, que fan pequenísimas interpretacións. Logo hai como un segundo plano da xente das zonas que visitan, que están con unha expresión de expectación, de non saber moi ben que pasa, de non saber se apartarse do campo de visión da cámara, se acercarse, se mirar ou non ao obxectivo. Entón, aí ves un pouco a diferencia entre capas sociais, efectivamente, entre quen ten un certo... como dicir, quen ten o costume de sair en películas e de que lle fagan fotografías, e outras persoas que non coñecen o que está pasando, non? E non teñen ese costume. Algún queredes facerlle algunha pregunta a Fernando? Imos aló. Está pedíndolle Antón Reixa que conte o do título. Os amorodos de Bergman. Sí, que xa o coñece en todo caso. Sí, bueno, efectivamente, Os amorodos de Bergman ven da película do Sétimo selo de Ingmar Bergman. Cando me puxen a escribir, empecé a escribir un pouco sin rombo fixo e iba un pouco dando tumbos, as toas, ata que volvín a ver o Sétimo selo e atopei a escena na que o protagonista se senta con un grupo de actores de teatro ambulante
merendan uns amorodos con leite. Se vistes a película, sabedes que este cabaleiro, interpretado por Max von Sydow, está sendo acosado pola morte, xoga unha partida de xedrez, é un home moi angustiado pola idea da morte, está fuxindo da peste na Idade Media, un cruzado que volve derrotado. E nese momento no que se senta a merendar no campo cos actores, é un momento de placidez e de felicidade efémera. E entón eu vin que estas películas eran un pouco esa idea tamén, porque tamén son grupos de amigos que se sentan a merendar á beira dun río, que viven momentos de felicidade efémera, e logo o ensaio remata ca idea de que, bueno, non sabemos que pasaría no futuro con eles. Que si o sabemos nalgúns casos, porque hai aquí personaxes históricos como Xaime Quintanilla, que foi alcalde de Ferrol, que tivo un final atroz, poucos anos despois. Temos outro personaxe que aparece nestas películas, que é o pintor Felipe Bello Piñeiro, que aparece aquí en momentos de felicidade, en momentos de entusiasmo, todo é alegría, toda é festa, pero este home era un home moi angustiado, que hai cartas nas que conta que estes mismos bosques e campos onde antes estaba de festa, agora ele levántase de noite e vai por aí a pasear para intentar botar a angustia que tiña dentro e intentar botala fora, non? Claro, faiche pensar que efectivamente as películas que nós facemos tamén como afeccionados son películas de felicidade, e todo o que sexa conflicto, tensión queda fora, non? Pero queiras que non, bueno, acabas por darte conta de que esa tensión, ese conflicto que chamamos o fora de campo, non? O contracampo, o outro lado da vida. Efectivamente, hai outras moitas películas que tamén reflicten esta idea, como La Jetée de Chris Marker, ou La infancia de Iván de Tarkovsky, ou outra de Bergman que é Gritos e murmurios, onde aparecen eses mínimos momentos de felicidade efémera como antesala a momentos de angustia, non? Efectivamente. Bueno, pois eu recomendo vos este ensayo, Premio Ramón Piñeiro, no 2018, Os amorodos de Bergman, o título xa non o vamos a esquecer ningún, o sea, é un título que xa nos queda para todos. Fernando, moitísimas gracias por estar con nos. A vos, moitas gracias por invitar. Bueno, pois mentras lle damos aquí a banda sonora que é o Fus Fus, eu pediría que subise aquí con nós a Manane Rodríguez e a Xavier Bermúdez, que viñeran, porque con eles imos falar de Manane Rodríguez, Voz en Liberdade. Como vai tanta limpeza? Oi, este xa está. Vamos poñer aquí o de Farruco, que ese xa está. Aquí os dous que isto ten todo limpo e todo ben arreglado. Bueno, pois quero presentarvos o libro Manane Rodríguez, Voz en Libertad, que está escrito por Antonio Peláez Barceló, e hoxe, para falar del, temos, bueno, un orgullo, porque está Manane con nós, a protagonista, e ademais é o premio Pedigrí este ano de Cans. Bueno, pido un aplauso, porque eso para nós é unha directora. E o libro está prologado, por iso temos aquí tamén con nós a Xavier Bermúdez, que ambos fundaron unha das produtoras Samalú Films de referencia, comparten esa produtora e comparten vida tamén. O sea, por iso están pegados e non lles monto non lles digo nada de distancia social, eles comparten traballo e vida. Xavier, comezas o prólogo do libro dicindo que rodar curtas a finais dos 80 e primeiros dos 90 era pouco máis que facer un chiste. O de Manane se cadra un chiste dos vos, non? Bueno, sí, había chistes vos, pero sí, normalmente a estrutura das curtas eran sempre, case sempre de chiste. Bueno, porque sobre todo se facían as curtas como unha tarxeta de presentación,
con un exercizo tamén por ir coñecendo a profesión, pero que chamaba a atención de maneira que ela facía as curtas como fixo despois as longas, porque tiña algo que quería contar. Solo que aquelas iban en curto, eran historias máis breves e despois necesitaba máis extensión. Pero o seu pensamento sempre foi o de volcarse en contar algo que ela tiña necesidade de contar. Manane dirixiu 4 películas de ficción que a retratan como unha cineasta feminista, valente, comprometida e activista, porque toda a súa obra, ademais, está caracterizada polo rescate da memoria e da resistencia. É ou non é? Sí, as cosas que me preocupan. As cousas que te preocupan. Neste libro falas moito das cousas que te preocupan, o síntese moito as cousas que te preocupan, tamén nas... ¿no? Sí, el libro, cuando me hablaron de hacer el libro me pareció un poco raro y sobre todo porque mucha gente no me conocía de nada y entonces con Antonio lo que hicimos fue una larguísima entrevista en donde le conté por qué estaba aquí, por qué me había venido a Europa desde Uruguay, por qué me dedicaba a esto, por qué las películas, y un poco también la historia de mi familia. O sea, contarle un poco quién era, porque me pareció que si no quedaba un poco raro, ¿no? Alguien que no conoce mucho, no sabe de dónde viene. Ten moita gracia como contas a historia de tu familia, porque o que nos aquí chamaríamos unha familia de casa grande, porque empeza a falar da súa familia, pero da que ten ao redor, e son máis de 30 persoas. O sea, a historia así cercana. Sí, somos muy familiares. Y como mi familia llegó a Uruguay cuando todavía no existía como país, en realidad somos muchísimos. Bueno, no libro podemos ver, separamos en películas como Los pasos perdidos e Migas de pan, que as dictaduras, tanto a Argentina como a Uruguaya, marcaron a túa mocidade, esa loita contra os fascismos e a resistencia están aquí moi ben reflexados, non? Sí, sí, claro, es parte de esa historia. En mi segundo cortometraje, que se llama Golpe a Golpe, y no por los versos del poeta, sino porque es un personaje que iba de golpe en golpe, ¿no? Hasta llegar al 23F aquí. Y bueno, eso marcó mucho en toda una generación y yo formo parte de ella, y contar la historia de mis amigos, contar la historia, me parecía que era importante. A mí me gusta contar cosas que conozco, cosas que me preocupan, y bueno, esas dos películas concretamente sí. Foron, Xavier, leo tamén así casi textual, o primeiro que me chamou a atención das curtas de ficción de Manane Rodríguez foi a súa fidelidade obsesiva ás condicións de espazo e tempo nas que as súas personaxes tiñan que moverse. A ver, isto require explicación, sí ou sí? O sea, contanos esa parte. Home, queda mellor así dito, non? Moi ben dito, eu por iso preferí lelo que... Sí, non, é certo, porque normalmente, quer dicir, o cine permíteche con un salto, un cambio de plano, eliminar un montón de cousas, de estorbos, de obstáculos, o sea, ti podes darte as facilidades que queiras. Pero Manane non se daba tantas. Para ela, ser realista, pareceme a min, era non só botar o ollo e contar feitos importantes na historia da xente, neste caso da súa xeneración e de moito máis, son temas de importancia social,
importancia histórica, senón que tamén o método de contalo é un método realista. É dicir, non se dá facilidades, sempre intenta que as situacións, espacialmente e temporalmente, teñan unha coherencia dentro deste un certo rigor realista. Di Javier Marías no libro que Retrato de mujer con hombre al fondo foi para él a revelación de 3 talentos, non? De Xavier, de Manane e de Paulina Galpe, a protagonista do filme. No retrato da filmografía de Manane, Xavier Bermúdez, ese home do fondo do que fala Marías. Bueno, con Xavier hemos hecho casi todos mis guiones, los guiones Sí. que yo hice películas. No, él escribe solo sus películas, pero las mías participa conmigo escribiendo. Y bueno, tengo que decir que se pone al servicio de las ideas que tenga, de lo que quiera contar, que eso lleva a unas cuantas discusiones en ocasiones, pero Normal, que os guionistas... pero que lo hacemos así. Recién en el confinamiento escribí un guión sola. Bueno, é o primeiro guión que faz sen a colaboración de Xavier. Sí, O sea que no, Memorias Rotas Memorias Rotas tamén también es con 2 guionistas. tamén é con 2 Pero non estou... Bueno, pero Xavier é unha figura Pero fundamental. era preguntoche o home ao fondo. No me fondo. Retrato de mujer. O que cociña. Él está Retrato de mujer con hombre al con fondo. hombre en la cocina. Quen cociña na casa? Está claro. Bueno, este libro de Antonio Peláez que ten é unha forma de coñecer en profundidade as obras desta grandísima cineasta valente, nacida en Uruguai, pero xa moi nosa, xa moi galega. Recoméndolo porque é a forma de recoñecer ben as súas películas. Algún de vos quere facerlles algunha pregunta a Manane ou a Xavier? Antón, que é o primeiro da fila e o máis aplicado da tarde. Darlle, por favor, un micro, Antón. Sabe ben Achega, Antón. que Manane sabe ben que eu teño ese pensamento aí sobre migas de pan. Sí. Había un grande... Os argentinos son como son. E había un grande valeiro social e cultural e que sabemos muitísimo da dictadura argentina Sí. e a dictadura uruguaya estaba silenciada. E eu creo que hai 2 cousas. Unha é a popularidade internacional que acadou o presidente Mújica e Migas de pan, a película de Manane que nos deron a coñecer en profundidade a brutalidade desa dictadura. É unha película militante, é unha película difícil, é moi difícil estar, parece que estás na celda continuamente con esas mulleres e é unha linguaxe moi difícil, moi arriscada, como xogas tanto con tan pouco, con aquelas mulleres ali pechadas, e que cumpre, digamos, esa axenda que ten fílmica. Se hai alguén que Manane dá conta da dictadura uruguaya. Eu non o vin tan claro como en Migas de pan. Sabes ben que se hai alguén que non viu a película Migas de pan, que é unha película que chegou ata o máis grande, ata os Óscar, recoméndoa porque, ademais, describe moi ben a forma de narrar e de contar, como cineasta de Manane é fundamental. Pois moitísimas grazas aos dous, recomendo que non coñeza este gran libro que é unha forma estupenda antes ou despois de ver as películas de Manane. Gracísimas Xavier Bermúdez, gracísimas Manane, sobre todo parabéns Manane por este premio Pedigrí do que estamos tan orgullosos este ano.
E mentras temos o fusfús, Antón, a ver quen vai agora a preguntar. No, Antón. O máis grande. A verdade é que, Antón, podías facer algún tema, co fusfús, sí que podías facer algún tema. Muy buenas tardes a todas y a todos. Muchísimas gracias por esta invitación a Cans. Manane, mañán va a recibir o premio máis bonito do mundo que é este. Eu teño unha casa e non cho cambio. Antón, que non sabería como decir que eres na vida, porque realmente eres de todo. No, son un artista disperso e despistado. Artista disperso, pois, hoxe acompáñanos Antón Reixa, que é un artista disperso e despistado. Ven a presentar un libro que en Cans temoslle un agarimo especial. Toma, aquí, se quere. Quero enseñar que bueno, como contaba antes Ana, o ano pasado que o festival se fixo en datas normais, en maio, estrenei aquí unha videoperformance que era Melancolemia. Aquela videoperformance que se apoiaba nunha pantalla, ao final a pantalla dedicaba aquel traballo aos veciños de Cans. E agora, afortunadamente, máis dun ano despois, nas edicións que fixo a editorial Calandraca en galego e castelán, aí segue esa dedicatoria aos veciños de Cans, porque Cans funciona realmente como ten que funcionar un evento cultural, é dicir, é un motor cultural, é un revulsivo para que un artista en calquera situación siga adiante e encontre moitos camiños. Para mí o ano pasado era moi esencial porque eu tuve un accidente complicado no final do 16, eso supuso un cambio para min importante que afectaba tamén o meu traballo artístico profesional e eu estaba no momento de decidir eso. Naquel momento veño a Cans con Melancolemia, é inicialmente unha proposta de video performance e eu se debería ter aquí, que esta mañán o busquei, non o encontrei, que sigue tendo moito que ver con Cans, un mail que me escribe Alfonso Pato, moi amablemente despois de ver o espectáculo. E aí, con moita xenerosidade de Pato, me comenta unha serie de cousas. Bueno, pois froito dese mail é esta Melancolemia, porque as cousas que me decía Pato aí era unha lectura moi intelixente do que aquí expuxera e que a mí me acompañaba no que era a descodificación de ver cales eran as carencias que tiña un espectáculo que naquele momento se estreaba. Tal como se representou en Cans Melancolemia en maio de 2019, era o que se chama, era unha historia patafísica, era un discurso absurdo que contaba a vida dun tal mamarracho persoa que eu me inventaba e que eu partira escribindo a historia dunha persoa que carecía de forma de ser e logo indagando nalgo que é real e que empecé traballei moito sobre eso porque está no meu primeiro libro de poemas, que é un caso real, hai moitísimos anos, hai máis de 30 anos, nun bar de carreteras de madrugada, un paisano borracho, obviamente, mírame os ollos fixamente e con angustia dime, se tiramos unha foto a un cadáver e sae movida, quen ten a culpa, o fotógrafo ou o cadáver? Bueno, eu quedei fascinado por aquela cuestión que aquel home algo máis me quería decir. E a partir dese momento empecé a indagar en persoas que carecían de forma de ser, que podía ser o meu caso, e sobre todo en absurdos que nos veñen na realidade, porque isto é verdad. A min, alguén me fixo esa pregunta. Eso eu registro nun libro no ano 80 e 30 anos despois volvo sobre eso. Entón, a forma que vai collendo logo Melancolemia e despois dos de Cans é que isto acaba sendo, me dou conta que como discurso patafísico queda
un pouco confuso, demasiado barroco, e empezo a traballar no que é, seguindo pensando na literatura, no que sería un texto escénico, que eu quero pensar que é un texto literario, pero conta unha historia, que neste caso construiu co director de escena que logo me acompañou, Fernando Bernués, que construímos que ese discurso é ese personaxe que fala o que falaba naquela viña o ano pasado é o paciente dun psiquiátrico que un día unha xornada de portas abertas nese psiquiátrico é convidado a recibir os visitantes do psiquiátrico e demostrarles que a vida no psiquiátrico é moi interesante, que fan moitas actividades culturais e tal, e conta todo este disparate. O sea que todo eso ten moito que ver con Cans, e se non fora por esa faísca inicial que foi Cans naquel momento e a generosidade da comunicación de Alfonso Pato, non tería eu chegado hasta aquí. E agora xa se estreou como espectáculo teatral na Mostra Internacional de Ribadavia, vaise presentar en Córdoba, vaise presentar en Barcelona, vaise presentar posiblemente en San Sebastián, en Oleiros, pero xa con ese discurso elaborado que o que se conta é esa convivencia que temos todos os seres humanos co absurdo, pero o absurdo entendido como ben común. O absurdo é un ben común que ao final non deixa de ser unha clave para entender a vida, igual que ese tipo a mí me preguntaba aquelo do cadáver, se saía movida a foto, quen tiña culpa, que sigo 30 e pico anos despois sin ter resposta para eso, pero que esas cousas ao final, esos paradoxos acaban conformando, digamos, a parte máis auténtica da existencia humana. Por iso o libro está escrito todo con cousas que son verdade. É dicir, igual que é verdade que alguén me preguntou eso, pois é verdade. Aparece un personaxe que naquel momento nesta zona era moi coñecido, que era un xubilado en Vigo, que durante meses se dedicou con un cortaúñas a rayar coches nun barrio de Vigo, e iso que parece unha estupidez, pero foi inquietante. O sea, de repente eran centos e centos de coches rayados e non había policialmente como acabar con ese problema, porque era un vello trastornado que ao final non deixaba de ter todo o dereito do mundo a rayar os coches e tal. E así está, así se construye, digamos, a insensatez da vida real. E esa historia de melancolemia e a historia que eu quero trasladar e contar no mundo sempre co meu agradecemento a Cans. Que ben, que bonito. No, é que é verdade porque nos o pasado ano pudemos disfrutar da performance que ti montaches coas imaxes de Antonio Segade. Sí. Calounos, a xente emocionouse, porque foi moi sentido o espectáculo, o sea, como espectáculo, naquel momento, a marxe do que de todos os apuntamentos que fixera Pato, vibramos, os que ali estábamos, sentímolo contigo. Sí, foi unha noite moi especial. Eu agradezcoche moito que agora podamos revivilo, ese melancolemia, vida de mamarracho, Antón. Que presenté en Valencia, e fíxeme coña que tuve que explicaros de Valencia. Que era Cans. Que era Cans. Que era o Festival de Cans. Uns indocumentados en Valencia. Ten que haber de todo no mundo, ata indocumentados. E espero poder seguir explicando. Eso está ben. Onde está Cans e para que existe Cans. E os veciños de Cans ben agradecidos que están con contar con este libro. Eu quería, se alguén ten algunha pregunta para a vida de mamarracho, para que o lean. Mamarracho, lelo é o máis importante, porque se consigue transmitir e que sintades o mesmo que sentimos nós escoitando na voz de Antón esa noite en Cans, vamos, proba moito máis que superada. Bueno, ten outro elemento tamén moi de Cans, que é a música de Juan Malodo, de Cachopou, que se mantén agora na versión teatral, o sea que máis de Cans non pode ser. E ti, ademais, tamén tens un pedigrí de Cans. Eu teño todo palmares de Cans. Todo Cans.
E eso non o vendes, non? Ese non o vendo. Teño outro tamén que é moi bonito, a estrela, Que tampouco o vendes. teño eso, na miña casa eso tan importante como o sireno. Teño o sireno de Leiro nunha maqueta, o pedigrí e a estrela de Cans. Alguén quere facerle algunha pregunta a Antón? O xa... Quedo libre, non? Pois, Antón, moitísimas gracias e en nome do povo de Cans quero tamén darche as gracias por este libro. Moitísimas gracias. Longa vida, Cans. E mentre seguimos coa sintonía, estes minutos musicais do Fus Fus, quería, Farruquiño dos meus amores, que viñeras pa aquí e imos darlle un aplauso. É bonito ver como vos juntades aí dous grandes do noso audiovisual. Farruco, bueno, pois pode sacala perfectamente, porque aquí xa sabes que está todo... Bueno, imos presentar este libro tamén de Editorial Galaxia, Eles e máis eu, Compostelaneando, que é como veraneando, pero en Compostela. É compoñer... Fixeches aquí unha composición nova, compuxeches ti unha palabra que non existía. Bueno, esa é unha palabra que fai moito tempo utilizaba o meu irmán Diego. Diego, que era moi compostelán, cando se topaba pola calle con alguén, pois sempre dicía, que tal, de compostelaneando, que era unha forma de pasmar Compostela, pasmoneando por Compostela. En Compostela hai moito que ver e que observar, e entonces pódese compostelanear. O sea, que podes aproveitar unha palabra creada polo teu irmán. Creada por meu irmán. Polo teu irmán, que foi un gran periodista galego e tamén o que admiramos moito. Como surde Farruco? Farruco é ben coñecido como actor polas series. El subiu un escenario cando aínda tiña o pelo doutra cor, un pouco máis oscuro, non? Sí. E esa non baixou nunca del. Creou a personaxe de Farruco, coa que levou espectáculos por toda Galicia. E parte do estranxeiro. E parte do estranxeiro. E despois fixose ben coñecido na televisión, no cine, facendo papéis. Antes falábamos que unha das últimas series que ti fixeches foi... Terra de Miranda. Non, pero un dos últimos papéis foi na película... traballando con Luis Tosar. Con outro galego, con Luis Tosar. El que a hierro mata. Que a hierro mata. Faba aí un papel de vello cascarrabias, que eso xa o teño moi ensayado, sale moi ben, porque no fondo, claro, fomos cascarrabias toda a vida, e agora de vello moito máis cascarrabias aínda. Como pasamos do cine, de estar aí interpretando, como pasamos a sentarnos na casa concentrados a escribir? Bueno, vamos a ver, eu fun sempre un contador de historias. Correcto. Fun invitado polo Ateneo de Compostela para dar unha charla sobre personaxes de Santiago, e ao acabar a charla moita xente, entre eles Xerardo Esteves, Rafa Millán, e ata meu fillo André, pois dixeronme, isto hai que escribilo, isto pérdese na néboa do tempo, isto vai desaparecer, escribe, conta, porque isto deixo por escrito. E empecé a escribir sobre personaxes de Compostela, Iván Merlo, aquel que tocaba o escobichémbalo, que era un instrumento formado por unha cana de vasoira, un adame tenso e unha vincha de porco, e chamáballe o escobichémbalo, daba concertos de escobichémbalo. Franco del Carro, que andaba pintando paredes e muros por Compostela, deixando mensaxes en todos os currunchos de Compostela. Bretón, aquel que tocaba o bastón contra as portas e que se adiantou ao tempo nos anos 80 cantando aquelo en el año 2000, veremos moi lejos a Guardia Civil. As dúas Marías, esas monecas rotas pola fame e pola persecución. Maximino Castiñeiras, o poeta da Maía, un home bon e sinxelo para todos e malo para el. Todos estes personaxes. Como os tiña moi contados e moi coñecidos, entonces decidín escribilos. Pero xurdiu unha cousa moi curiosa. A medida que iba escribindo estas vidas, dinme conta
dunha curiosa simbiose. Eu estaba falando de min. Ao falar deles estaba falando de min. E o que iba a ser unha serie de historias compostelanas, de semblanzas, acabou sendo tamén unha pequena biografía. Porque de aí o título, Eles e máis eu, compostelaneando. Hai moito das túas personaxes, dos personaxes que interpretas tamén nas historias que contas? Non. A máis da túa vida? Non, estos son personaxes reais. Son personaxes de carne e oso. O que hai é un personaxe, que é Farruco, que non son eu. O sea, claro, eu empezo dicindo que teño 3 fillos biolóxicos e un fillo artístico que cando me creou, ou cando o meu creador tiña 18 anos, creoume sendo un vello, e hoxe en día o meu creador xa é tan vello como eu. O sea, eu xa me fixen tan vello como Farruco. Pero non, son personaxes todos de carne e oso que andiveron por Compostela, de carne e oso e osos duros, como aí aparece tamén don Manuel Fragueira Ibarne, co que tiven concordias e importantes discordias. Aparece su eminencia reverendísima el cardenal arzobispo don Fernando Quiroga Palacios, o que recurrín en aqueles tempos que el tiña poderes terrenales. En a terra, enviado por Dios, había un enano do Ferrol, entonces intercedeu hacia él e sacoume dun consello de guerra, o que me mandaban 7 anos a un pelotón disciplinario no Ayún, e dedico a historia. Aparece miña nai, aparece meu pai e aparece meu irmán Diego. O teu irmán Diego, do que falábamos que robaches o compostelaneando. O compostelaneando é del. Sí, pero ti tes tamén máis palabras, moitas, que creaches ti, que inventaches ti. Ti tes un diccionario propio. Un tóspiro. Dame un tóspiro, por exemplo. A ver, eu sempre, agora está como, estive unha temporada como moi de moda, e perdoa, pero quero contar isto, que nas redes sociais chamaran a estes personaxes que van a determinados realities tróspidos, que púxose de moda, este é un tróspido e tal. Eu, a primeira vez que escoitei esa palabra foi nun conto teu, debe de facer disto, bueno, non quero contar tal, pero igual fai 35 anos, e fíxome gracia porque púxose como de moda unha palabra que eu recordaba que era túa, perfectamente. Logo púxose de moda tamén un xiro de que era el moi bien, moi bien, moi bien. Moi bien, sí. Ata o extremo que un día iba por Compostela e chamoume un policía que estaba de portas ali no cuartel, na comisaría en Santiago, e dixo, mire, quería agradecerlle esa frase que di usted, porque hoxe tive unha relación ca miña señora, e a miña señora, cando acabamos a faena, díxome, como di Farruco, moi bien, moi bien, moi bien. Entonces quedoume moi agradecido, porque aquela señora que quedara satisfeita o expresaba con moi bien, moi bien. Logo fíxose moi famosa tamén a frase aquela de que disimulaba unha blasfemia, que era me cajo na vida, me cajo na tos. Esa dicímola moito, polo menos en Compostela, é unha frase que dice pero que xa está interiorizada, que xa non ten a túa autoría. Por iso eu quería falar tamén do teu vocabulario, da túa linguaxe, de todo o que vas enriquecendo, non só en Compostela, porque van traspasando fronteiras, non? Saiban por aí. Eu, xa que estamos en xornadas de cine, hubo un comentario sobre este libro que a mí me encheu de orgullo. Un amigo meu que me quere moito e xa xera sempre os meus valores, un gran crítico cinematográfico que é Ezequiel Méndez Vidal, escribe dicindo que se houbera un Fellini galego, neste libro de Farruco atoparía un fermoso guión para facer unha Marcor. Pois é das cousas máis bonitas que te poden dicir. Logo tamén hubo, este libro é íntimamente compostelano, transcurre por Compostela, polo balbordo das súas rúas, polo rumor das súas tabernas, polas súas xentes, polos picheleiros. Encarno Otero tamén dedicoulle un cariñoso piropo que me gustou moito, díxome moi ben,
por escribir sobre Compostela. Tiña que haber máis xente que escribise sobre Compostela, porque esa que está aí, dixo, sinalando a catedral, o devora todo. E é que é verdade, a catedral devora... Devora todo. Entonces, o compostelanismo, o compostelaneando, pois está un pouco perdido, porque esa que está aí, lo devora todo. E é verdade, é verdade. Bueno, queremos facer algunha pregunta a Farruco ou remato eu preguntándolle a Farruco se o vamos ver próximamente por Cans con algún proxecto de cine, de televisión, ou realmente, como ti dis, eu xa estou xubilado. Se agora estou no descanso do guerreiro, home, se alguén me chama para facer algo, pois eu estou disposto. Ainda fai pouco fixen algo por aí adiante, nalgúna comedia, estuve facendo un curso de teatro que funcionou moi ben en Compostela, e se alguén un día ten unha máquina e interesalle a miña jeta, pois eu presto e poño a... Nos queremos a túa jeta tela sempre. Bueno, pois moitísimas gracias por este Lendo Cine. Recomendo vos o libro de Xosé Luis Bernal, porque realmente Farruco... Sí, aí escribiu Xosé Luis Bernal. Aquí escribiu Xosé Luis Bernal, eles e máis eu, Compostelaneando, que é unha bonita historia tamén de coñecer as historias de Compostela, verdad? Sí, claro, son personaxes de Compostela. Pois moitísimas gracias a todos. Gracias a vos.